estamos na Alameda de Noia falando con Xerardo Agrafoxo, Viaxe á última revolución da editorial Galaxia. Xerardo, para facer un libro como este, unha crónica de viaxes, é fundamental para a visita de calquera país documentarse ben antes. Sí, o mellor, o que lle aconsello a todo o mundo xa non tanto ler libros turísticos que con levar un chega, pero o importante é un ano antes, se decidistes facer a viaxe, e ir acumulando as crónicas que publican os xornais galegos ou estatais sobre o país. Calquera crónica sobre o turismo, sobre a enfermedade, sobre unha visita turística, sobre, no caso de Cuba, publicouse moito sobre os permisos que dan agora para cambiar casas, para comprar coches, sobre as visitas que fixo o presidente chino, sobre as visitas que fixo Putin, sobre a posición común que era que tiña a Comunidade Económica Europea con respecto a Cuba, sobre o tabaco, os problemas tamén da vida diaria que en Cuba, as empresas españolas que están instalándose en Cuba. Entón aí eso dá información moi precisa, moi clave, que logo ti podes chegar ali sobre, por exemplo, algo que se informou aquí moito sobre a lei que fixera Zapatero, que lle permite ora aos netos dos cubanos ter o pasaporte español. Non que ves moitísimas colas no consulado da Habana, na embaixada, e logo te explican como funciona isto. Entón, logo ali, preguntando sobre isto, souben que os xubilados, netos de españois, pois lle dá ao goberno español cada mes unha paga, 30 a 40 euros, que nas navidades algún lle mandou 65 euros, e, bueno, iso para eles é triplicar o salario base. Entón, esas crónicas dos xornais son moi boas. E logo, un dos motivos polos cales eu fixen a viaxe, que eu li moitos libros sobre Cuba, sobre todo moitas biografías do Che, de Fidel, de Raúl, e logo lín varios libros de un correspondente de televisión española que estivo ali, Vicente Botín, de outro correspondente de televisión, de española tamén, Vicente San Clemén, de un profesor da Universidade de Salamanca, un tal Morata, e son libros moi bons, maravillosos, porque che dan datos reais. Pero cal é o problema? Que non falan os cubanos. En ningún libro eles dan datos que son precisos, porque son a máis datos contrastados. Entón, eso foi, pero que pensarán os cubanos de todo isto? Entón, eu, como vía que en ningún libro falaban eles, digo, bueno, vou a ver o que opinan os cubanos, non? Entón, xa, desde un principio, xa me atopei en diferentes casas con realidades que eran absolutamente diferentes o que eu levaba, non? Por exemplo, un matrimonio onde el, como militar, comandante de Palabra de Deus, e ela, que é a muller, pois está cansada da revolución e di que non hai solución, porque ademais a revolución é, como se dice, non dá acabado. Entón, como non dá acabado, pois non saben o que van a facer. Están un pouquiño fartos, non? Están moi fartos, sí, moi fartos. Ti eres un home que non só viaxou a Cuba, sino que tamén fixo outros viaxes por Europa, non? Agora mesmo acabas de vir de Alemaña. De Alemaña, como está Alemaña? Bueno, Alemaña, eu creo que lle sobran os cartos. Dicíame hai anos unha persoa que levaba emigrantes a Alemanha, galegos a Alemanha, e a Suiza dicíame que Alemanha e Suiza e Francia estaba todo perfecto, non había obras xa, estaba todo perfecto. Pois agora teñen tantos cartos que están modificando todo, están ampliando as autopistas, están facendo novas fábricas, están reformando o que non hai xa que reformar, como por exemplo a estación central de Stuttgart. E logo nas rúas ves tantos BMWs, Audis, Mercedes, que se ve un nivel de vida tan grande, tan alto, tan diferente, que vamos, non me extraña que en parte tamén é por os bonos que nos compraron, que agora estamos pagando a precios moi altos. Unha realidade distinta de Cuba. Totalmente distinta de Cuba. Aínda que, como me dicía unha señora que coñecí nun tren ali en Viñales, vinha unha señora con un grupo, eu era o único español, galego, que iba estranxeiro latino, e entón iban todos, eran alemáns. E unha señora, puxime a falar con ela porque vin que falaba algo de español. Dixe, no, yo non soy alemana, yo soy suiza. Entón me contou que había moitos problemas en Cuba, problemas difíciles de solucionar, que nos próximos anos iban a pasalo mal, pero que os alemáns e os suizos tamén o pasan mal, pero pasan mal porque se un día chamado ao concello non lles atenden ben ou non lles funciona o teléfono, cabréanse, non? Que todos somos pailáns en todas as partes.
As experiencias desas viaxes en outros países axudan para crear un libro de crónicas? Sí, sobre todo, si estás en México, por exemplo, é o único país de Latinoamérica que coñezo é México. Estuve en Estados Unidos, pero ves que falábame tamén ali os médicos da realidade de Venezuela, en moitos aspectos é máis dura que a cubana, non? Pero vamos, o que botas de menos cando vas a Cuba é que durante un mes vives estás pechado, non tes ningunha fonte de información, non te podes informar de nada, non podes acceder a internet, non podes ler unha prensa, unha noticia, non hai prensa libre, entón eso notalo de menos. Hai seguridade total, podes ir a calquer parte, ninguén se mete contigo, encontras a veces con situacións en un principio difíciles porque a nosa cabeza funciona con unha serie de clichés e con unha serie de problemas mentais que cando ves a un negro con piercing e un rapaz con tatuaxes, en un momento determinado colles, non, pero non, é xente normal, rapaces cubanos que están ben educados, non hai ningún problema para viaxar en solitario por Cuba, non hai ningún tipo de contrariedade, máis que o meterte nun camión e atravesar o país desa maneira, que vas buscando aventura e a aventura encontras. Entre a realidade e a ficción, é dicir, quero me referir ao cine, por exemplo, ao cine cubano que podemos ver no resto do mundo. Hai algo de realidade ou é... Ben, mira, como dato curioso, ahora acábanse de facer dúas películas ambientadas ou inspiradas en Cuba. Un é Regreso a Ítaca, que é basado nunha obra de Leonardo Padura, o último premio Cervantes, é feita por un realizador francés, Laurent Cantet. A obra faise nunha terraza de centro Habana e permiten facer ali a película. E a película fala dos problemas que teñen os cubanos, a realidade cotidiá. E a película trata de un que ven emigrado de España e quere establecerse en Cuba, e logo cada un vai contando os seus problemas da vida e os problemas que tiveron co réximen. Bueno, o réximen permitiu rodar a película, pero non permitiu estreala. E logo vai unha novela de un escritor moi famoso en Cuba, que é Pedro Juan Gutiérrez, que todas as obras son en Centro Habana, e fala da súa vida tormentosa en Centro Habana, unha vida moi sexual, unha vida moi exuberante, moi hedonista, e tamén conta a vida en ese barrio, non? Pois o realizador español que fixo, o Rei de La Habana, que é Agustí Villaronga, que levara varios Goyas por Pa Negra, pois tuvo que ir a rodala á República Dominicana. Entón ali non lle permitiron rodala. E eu acabo de mercar a semana pasada unha obra, Domingo de Revolución, que é dunha tal Wendy Guerra, que é unha rapaza que vive ali, pero que se fixo famosa aquí porque gañou o premio Bruguera por unha novela que se titula De Todos se van. Eu intentei ali buscar obras dela para lelas no camiño e non había ningunha. E últimamente estaba tendo moito éxito ali unha película cubana, feita por cubanos, que se titula Conduta. Conduta é o que lle chaman aquí un centro de internamento de menores. A película reflite moi ben a realidade cubana, a vida nas escolas, e a permitiron. Eso que din cousas moi duras, non? Esa é a contradición, é un país contradictorio, non? A xente que escribe non sabe a que atenerse nunca, non? Porque como dato curioso, quen controla, non é editoriais, quen controla os libros é o Ministerio de Información, entón eso, a veces dinche, non hai papel, entón, pois, non podes publicar nada. Os mellores libros que se publicaron últimamente, pois están publicados no estranxeiro. E algún autor lle permite, como por exemplo Leonardo Padura, que publica moito, sobre todo a serie esta de un detective que se chama Mario Conde, que investiga ali casos na realidade cubana, entón lle permiten, e tamén describe moi ben os problemas de Cuba, pero son libros con moita autocensura. Ti, aparte de escritor, eres tamén historiador. Sí. Has feito libros de historia, libros de historia sobre o Barbanza, non? É máis difícil escribir un libro de historia ou un libro científico que unha novela? Eu escribo libros de historia, novelas, este libro de viaxe que é o primeiro de unha serie de varios, non? Entón creo que o máis complicado, o moito máis complicado, é escribir unha novela. Digamos, escribir unha
un libro de historia tes que buscar datos, pero como facer 100 metros lisos, escribir unha novela é como un maratón, entón son mundos totalmente diferentes. A novela necesitas moito tempo, ter algo de talento, ter moitas... Talento significa moito traballo tamén, ter moita lectura, sin embargo, os libros de historia, pois, é unha cousa metódica, non? Tes unha parte de información, unha parte de entrevistas, buscar fotos, a min é me doado. E este libro, que non é ninguna cousa nin outra, pois me resultou moi doado escribilo, porque fun facendo un diario, fun metendo no diario recortes de prensa, que xa tiña os que fun levando, e ao final me resultou doado escribilo, escribilo o primeiro manuscrito, logo despois buscar a forma literaria e escribilo en galego, xa esa é outra segunda parte, que se asemexa un pouco na novela, e xa me custou un pouco máis. Polas vivencias que se viven nesa viaxe, un implícase emocionalmente polo que ten que vivir coa xente. Sí, claro. Non como creador de unha novela, sí, que todo está sí, na ficción. Home, hai cousas que che afectan, non? Hai cousas que che afectan, é dicir, non che afectan só físicamente, senón que a veces prometí non entrar nalgúna casa que estaba ao lado dos cascos históricos, porque eran moi deprimentes. Supoño que en América Latina habrá millóns de casas como esa, pero logo a miña curiosidade levoume a entrar e iso pois sí que che afecta, non? Sí. Ver sobre todo as penalidades que sufre moita xente é algo que... Pero vamos, logo teste que sobrepoñer e tampouco te podes implicar moito, non? Porque senón nunca eres obxectivo, pero é imposible ser obxectivo, porque hai moita xente que sigue indo a Cuba e conta solamente maravillas, pero tens que tratar de ser honesto. Eu todo o que contei é certo. É un libro onde se entrevista a moitísima xente, onde collín a opinión dos que están a favor tamén e dos que están en contra, e como os que leron o libro, pois me din, non, isto é así, é unha viaxe, ao fin e ao cabo, non fun a escribir ningún libro de historia, fun a facer unha viaxe. Agora teño pensado teño os billetes para ir no mes de novembro a Senegal e me encontrarei outra realidade, pois esa será a realidade que te encontres. Esa era a miña seguinte pregunta, se xa tes pensado facer outra viaxe, e se esas viaxes, tanto a da Alemanha como Alemanha non hai nada que contar. Como esta a Senegal, pois van a crear Da Alemanha non hai nada que libro, contar, porque todo está perfecto. Non hai nada que contar, que vas a contar? Unha vida aburrida, unha vida de estrés, unha vida de xente moi rica, xente moi alta, pero o Senegal é un país que é a última, é como se fora a última fronteira de África, non? É a porta para entrar en Europa. Aquí en Noia, acabamos de estar aquí na entrevista, acaba de pasar unha rapaza de Senegal casada con un senegalés. Noia hai moitos senegalés que traballan a maioría en Portosín. Entón decidimos ir ali porque, bueno, falan francés, é un país pequeno, hai boa temperatura, e a verdade, en este intre non sei o que vou a ver, non teño nin idea, non sei como vou a viaxar, non teño nin idea, e mellor así, non saber nada, sei que vou chegar ali de noite, non sei como non vou a reservar ningún hotel, non vou a reservar nada, levarei uns papéis para saber que problemas hai que preguntar, non? O ébola, a inmigración, as comunicacións, internet, todo iso, e logo a ver o que sai. Ao mellor se dis que eres de Portosín en vez de Noia, pois encontras algún paisano. E logo para comunicarte nunca hai ningún problema, porque como dicía este Kapuscinski, que era polaco, que iba con un chofer de Etiopía por Etiopía, e preguntaron en que vos comunicabades? Moi fácil, para comer, dicía, problem, para dormir, no problem, con esas dúas palabras, problem, no problem, nada máis. Moi ben. Cando se vai a presentar Imos a presentar o 30 de setembro a través de Barbantia, o primeiro acto de Barbantia nesta nova temporada. Feliz vida a Barbantia e feliz vida ao libro. E vai a ser aquí en Noia, non? Sí, Noia no Coliseo Noela. No Coliseo Noela o 30 de setembro. O 30 de setembro. Pois encantado de falar contigo, Xerardo. Aquí estamos, para a próxima viaxe. Pois para a próxima viaxe aquí estaremos. Moitísimas gracias. Se queres podes ler un anaco do libro. Sí. Rematamos así. O que queiras ti. Era sábado. Saín da pousada coas primeiras luzadas do abrente. Atallei polos carreiros de terra que trazaran os veciños. Camiñei un anaco polas beiras rúas da avenida principal. Ás 7 da mañá estaba na estación de camións.
que tiña as portas fechadas. Unha muller sentou comigo. Empezamos outra vez. Era sábado. Saínta pausada coas primeiras luzadas do abrente. Atallei polos carreiros de terra que trazaran os veciños. Camiñei un anaco polas beiras rúas da avenida principal. Ás 7 da mañán estaba na estación de camións que tiña as portas fechadas. Unha muller sentou comigo no mazadoiro do edificio. O amencer era fresco. Ela quería coller un camión que a levase ata un lugar que se chamaba Porto Esperanza. Eu debía percorrer 200 km pola estrada construída entre os arquipélagos de Los Colorados e a cordillera de Guanaguanico para chegar a Habana antes de que a noite se botase en riba. Mentres agardábamos a que alguén nos rescatase, ela alombouse contra os muros e botou unha soneca. Un vello comentou que era un mal día para viaxar.